Nas fotografías que aparecen co bañador só na parte de abaixo, daquele era obligatorio o bañador integral nos homes. Eles baixaban hasta que chegaba a policía e os subían. Si chegaba os de Marina, subían o bañador. E as mulleres con saya, bañadores con saya. Bueno, Eu estaba ali entre aqueles pinos do fondo. sí. Con esta foto de que dos anos 50 e tantos. No, esas son dos 40. Ah, non, pois logo non estou aí. Dos anos 40. Logo andaba por aí un pouco máis adiante. 43, Pero non 40, sei, claro. sí. Os anos De neno 50. íbamos a Coruxia. Agora me toca a min, claro. Chache de conexión. Bueno, a verdade que esta xente deixoume un pouco chafado porque xa falaron eles, además fixeron tan ben e tal, e eu pensaba máis ben en, bueno, un pouco que me comentaran de facer algo sobre o que era a industria química nos anos 20 e 30, non? Na época cando no 29 chega Calvet a Galicia, pois a ver que había, non? Ca idea claro, a idea de para que sirve a historia, ¿no? Que sempre para non decir barbaridades, porque quando dices, isto foi moi novedoso e tal, pero se non sabemos un pouco de historia, todo resulta moi novedoso, ¿no? A mí sempre me fai gracia isto cada vez que hai unha crise económica. Esta é a crise económica máis grande que hubo en Galicia, non sei que, e dices, home, le un pouquiño, non? Hubo outras 14 parecidas. O e con eso pues pasa igual, claro, porque dice que Calvé, un tipo super novedoso na universidade, pero, bueno, e é a primeira vez que efectivamente a ciencia se aplica á industria e existe desde a universidade pois unha visión tan aplicada, non? O tan de intento de aplicación da ciencia á industria e tal. Pero neste caso é certo, non? O sea, neste caso non é porque a xente que di isto saben de historia, entonces non son xente moi competente, entonces en este caso non se lles pode emendar a plana, non? Pero a mí deixa un pouco fora de show andar contando que se andaban estes casalgas na Coruña no 30, estes de Marfani e tal. Non me moito a conta. Bueno, por lo tanto, serei moi breve e tal. E antes, en todo caso, de falar do que iba a falar, sí que farei algún comentario que me parece máis interesante, que o que podo decir despois sobre o que comentaron os meus compañeros de mesa. Bueno, agradezo e todo eso que se fai sempre, xa se paso rápido para acabar antes, e que sobre este tema de, claro, que estas dúas empresas, non? Das que se fala co gallo destes asuntos sempre de Calvet, non? Que son, bueno, o Instituto Bioquímico Miguel Servet e máis Celtia despois, non? Entón, aparecen aí dous personaxes, ou dous grupos de personaxes, no caso de Celtia, a familia Fernández, e no caso do Instituto Miguel Servet, pois son os Martínez Baladrón, non? A familia Martínez Baladrón. E o segundo é unha cosa sobre, xa se ten falado moito e tal, pero a primeira, quizás, Martínez Baladrón é como máis, que pinta este tío que é de Santiago, unha familia de propietarios da zona por aí da Maía, non? E o tío de repente anda con estes de Vigo, enredado en isto, que cosa. Que eso hai que entendelo, digo, por decir algo novo, porque senón que nos últimos anos dixose tanto sobre Wikipedia que, pues, non, iba a repetir, non? É que hai unha cosa da que se fala poucas veces, que é que Vigo ten un pouco o primeiro impulso industrial en Galicia, non? Pode decirse que a primeira industria moderna está en torno a Vigo. Vigo é a primeira cidade industrial de Galicia, finais do século XIX, principios do XX, e isto atrae moita xente, non? Atrae a persoas como este que comentaba que viñan da Estrada e que se van para Vigo, bueno, a familia, non? Illa Couto, a miña propia familia, que tamén era zona da Estrada, iban a emigrar a América, pero resulta que atoparon traballo en Vigo antes de coller o barco. Era un mundo efectivamente, de oportunidades, non? O Vigo dos anos que van de 1890 a 1924-25. Pero non só para as persoas, non só para todos aqueles que baixaban de Bembibre, de Sárdoma, chegaba a Estrada, ese radio de atracción da xente que buscaba oportunidades en Vigo, sino tamén para o capital. Por exemplo, creo que un dos motivos de que en Santiago, que era unha cidade en principio onde había grandes familias con moitos recursos, con sobre todo terras, non? Pero tamén con outro tipo de recursos, que había dúas casas de banca importantes, e, sin embargo, aquí non hai, no primeiro e terceiro século XX, ningún investimento industrial, pero ningún, cero. Entón, que pasa? Pois que Vigo está facendo un efecto expulsión, un efecto crowding out en Santiago. É dicir, toda esta xente que ten diñeiro en Santiago dice, onde hai oportunidades de investimento,
en Vigo. E este é o caso, por exemplo, dos Martínez Baladrón, non? Como é o caso de outra moita xente. Os Martínez Baladrón é sempre, por exemplo, creo que ti, non? Creo que falas de que era propietario en Negreira e non sei que, pero quizás tamén vos os demais, porque, bueno, entre todos vamos cecendo unha cousa que, bueno, ou vais, vides vos mellor que a min, que ao final non se sabe moi ben de quen é, non? Pero, bueno, iso é a gracia, ese é o chiste da historia, non? Que vais facendo así entre todos. Pero bueno, pero os Martínez Baladrón eran importantísimos investidores na industria eléctrica. Entonces, e esa era a súa relación con Vigo e a súa relación con esta xente, porque algúns dentro deste entorno que existía en Vigo, donde estaban todos estes personaxes dos que falabas ti antes, pero que tamén estaban aqueles conserveiros, aqueles constructores navales, todos estes, que estaban moi en relación co galeguismo da época, porque claro, non é só que Paz Andrade fora o abogado da patronal, no, da conserva e da pesca, non? O que casi lle costa a vida nos anos 30, non? O que o propio Adolfo Gregorio Espino, que era un home moi, bueno, maurista, e como todos os mauristas, polo tanto, moi, sabías moi ben por onde respiraba, pero que colaboraba e estaba de acordo con esta xente, non? Entón, en ese entorno, pois tamén hai xente de Santiago, sobre todo a través do investimento nas empresas eléctricas, e que ademais faise máis forte, faise máis agudo a partir de 1923, en que se produce o primeiro gran elemento de concentración empresarial no sector eléctrico, que é a fusión das tres principais sociedades eléctricas existentes en Galicia, non? Que son a Sociedade de Gas e Electricidade de Santiago, a Electra Popular de Vigo e Redondela e a Sociedade General Gallega de Electricidade. Non? Entón, aí se xuntan no Consello de Administración todos estes. E aí terá un papel destacado Martínez Baladrón tamén. Pero xa, mentras tanto, neste percorrido, xa é amigo de moita xente de Vigo, xa ten investido moito diñeiro en Vigo, e parece normal que cando hai un proxecto empresarial deste estilo, pois unha das persoas as que se chame no? Bueno, pero o que tiña que falar non era disto, senón de outra cousa. Era de como, cando chega en 1929 Fernando Calvet á Universidade de Santiago, pois chega a un lugar, a un área xeográfica, unha nación, un país, chamadelle como queirades, onde a industria química pois é, digamos, moi escasa, non? O cual non é tan raro, non? Porque a industria química que se empeza a desenvolver pois, desde os anos, máis ou menos, as cifras as datas que se dan sempre están, sobre todo a partir dos anos 1820, no? Por exemplo, en España, pois, cando se establece a Crosa, cando en Barcelona, e despois en España, sobre todo, a partir dos anos 80, pois tamén esa industria é unha industria moi concentrada, non? A química, como sabedes mellor que a min, a química industrial, sobre todo, pois ten fortes economías non só de escala, senón tamén de gama ou de alcance, non? De scope economies. E iso fai que se concentre moi facilmente, non? Entón, esa concentración é unha concentración do capital, pero tamén unha concentración espacial, non? Xeográfica. Entón, rapidamente, pois, Estados Unidos e Alemania convertíronse nas grandes potencias químicas. E dentro en España, o sea, non era só o problema en Galicia, sino no conxunto de España, pois a pesar de que hai algunhas iniciativas importantes, como esta que decía da familia Cross na década de 1820, en realidad a industria química non nace até os anos 1880, 1890, non? E vai nacer con tres polas, non? Con tres ramas. Unha delas impulsada pola minería, que son os explosivos, España é un país mineiro e son necesarios moitos explosivos, especialmente no País Vasco, e por eso, precisamente, a industria dos explosivos pois nace no País Vasco. Non? E unha segunda pola, un chisquiño posterior, vai ser a dos fertilizantes, non? Sobre todo superfosfatos, polo tipo de transformación agraria que se está dando durante a época, e, polo tanto, xa a principios do 20, os explosivos é un pouco anterior, esa segunda línea van ser os fertilizantes, e unha terceira línea, vindo un chisquiño posterior, 1901-1902, vai ser a da electroquímica, non? Un pouco ligada precisamente á irrupción
da industria eléctrica. E isto era o grosso, en realidade, da industria química española en torno a 1920 ou así, unha década na que ao final de todo chegará Calvet a Santiago. Agora ben, si España era un país pouco avanzado en términos de industria química, dentro do conxunto español, Galicia era unha zona, bueno, tampouco era, ás veces nos tendemos a flaselarnos, non? O sea, non pode decirse que fora a primeira, nin segunda, nin terceira área industrial de España, pero tiñamos cousas, non? O sea, digamos, Vigo era unha capital industrial xa desde principios do século XX, éramos líderes nas industrias derivadas da pesca, e, bueno, e había algunhas cousas, non? De forma que, en realidade, a industria galega viña representando en términos de produto en torno ao 5% do total da industria española. Ahora, si nos imos a química, non pasaba do 2,5%. É dicir, a intensidade industrial na industria química era inferior á intensidade industrial que tiña Galicia en xeral. É dicir, era unha daquelas industrias nas que os economistas din que estábamos desespecializados, non? Un palabrejo bastante horrendo. Por lo tanto, entón, que había, un pouco por aquelo de ver, entón, que representa, que novedade, cal é a irrupción de Calvet. Pode decirse que, por lo tanto, non era raro, non? Porque fora de Cataluña, País Vasco, había pouca cousa. Nos anos 20, cando chega el, bueno, chega o 29, que había? Pois, bueno, había industrias que podíamos, industrias químicas que podíamos, en unha expresión que non ten nada que ver ca división convencional que se fai na química, o que podemos decir a química da urbanización, non? Ou, en certo sentido, tamén unha química do carbono, que eran fábricas, o que máis había eran as fábricas de gas e electricidade, non? As fábricas de gas, pois había fábrica de gas en Vigo, había en Santiago, había na Coruña, e había, non había máis sitios, eran en Ferrol, había en Ferrol, de catro, de que Ferrol pechou enseguida. Había algunhas eléctricas estaban ligadas ás de gas, outras non, había pequenas térmicas, poucas, porque xa á altura dos anos 20 pecharan casi que todas, quedaban poucas, foran pouco rentables e pecharan casi que todas. Había fábricas de gas e electricidade, polo tanto, había dúas refinerías de petróleo, non? Pequenas, pouco coñecidas, pois falase pouco delas, pero sí había dúas, sabedes que as refinerías, esta idea das refinerías como unha cosa moi grande, de moita escala, xa de principios do 20, pero que en todo caso, nun principio pasa como cas eléctricas, as refinerías son bastante pequenas, non? En España, pois, nos anos 1880, entre 83 e o 92 aproximadamente, pois créanse sempre nos portos, para poder recibir o crudo norteamericano, pois son como 9, creo que son 8, 9 refinerías. No, son 10, son 10. Dúas delas en Galicia, unha na Coruña e outra en Vigo, non? Entón, isto eran das refinerías pequenas e tal, pero que funcionaban como tal. Normalmente sempre había un enxeñeiro frente destas refinerías, non un químico, e o que facían en realidad era transformar o crudo norteamericano en queroseno, non? Basicamente para iluminación. Eso até os anos 1910 e tal, despois xa empezan a fabricar gasolina, non? Nos anos 20. O que pasa é que estas refinerías, que nos anos 20 ao principio son talmente refinerías, teñen moitos traballadores, teñen 30, 40 cada unha. Son compañía en Vigo e Mesa Marchés e compañía na Coruña. En Vigo está en Guisar e en Coruña está en Oza. Estas refinerías nos anos 20 manteñen o nome, manteñen o local, pero deixan de funcionar como tal. Porque o sector do petróleo sempre foi un sector moi oligopolístico, moi monopolístico, chamalle como queirades. E as grandes, en aquel momento Standard Oil e Dutch Shell, rapidamente se arreglan para
estrangular as pequenas refinerías pola vía do suministro precisamente do crudo e forzan a organizarse en cártels, e estes cártels o que acaban por facer é abandonar a refinación e simplemente convertirse en distribuidoras, ou ben todas estas, ou ben da Standard Oil ou ben da Shell, non? Entonces, xa antes de que na época en que Calvo Sotelo é ministro de Facenda se crea Campsa, estas refinerías, xa con unha excepción, que é Sabadell e Enrí en Cataluña, o resto xa tampouco refinan, non? Simplemente son distribuidoras. Isto é o que chamamos un pouco a química da urbanización, porque son gas, refinerías, tal, se relacionan moito coa urbanización. En certo sentido, tamén relacionados con ele estaría a industria dos carburos. En os carburos metálicos e aleacións, pois aquí había dúas fábricas, unha importante e outra máis ben virriosilla, non? Importante era a DC, que todos coñecemos, a Sociedade Española de Carburos Metálicos, bueno, inicialmente Suiza, nos anos 20 xa é da Sociedade Catalana, a Sociedade Española de Carburos Metálicos, e a outra estaba en Arcade e fora pois un pouco un montaxe duns enxeñeiros galegos con bastante independencia, pero bueno, era unha cosa como bastante pequena. Por lo tanto, estas fábricas de carburos metálicos formaban dentro desa línea electroquímica que existe en España, daban unha presencia relativamente importante a Galicia e, bueno, localizábanse aquí por la cuestión da baratura en certos sentidos da electricidade, non? A fábrica de C de carburos metálicos estaba asociada á hidroeléctrica del Pindo, ¿no? A central esa hidroeléctrica que estaba ali, pues, eso, que dá nome ao Pindo, e a outra pues, estaba en Arcade aos saltos do río Verduxo, Verdugo, como lle queramos chamar. Despois podíamos falar tamén dunha química marítima, no? O cual tamén é unha cosa unha forma pouco convencional de falar de química, pero bueno, é para fastidiar. Esta química marítima sería aquelas cousas relacionadas, pois que hai que facelo así, porque se nos podemos en un plan máis convencional, moi pouca industria química había, ¿no? Entonces isto sería pois aquelas cousas que tiñan algo que ver co boom das industrias marítimas precisamente desa época, ¿no? E aí hai dúas cousas que pequenas e tal, pero algo é, que sería a goma líquida que se fabricaba en unha empresa de Vigo, la Artística, e que se destinaba a hermetización das latas de conservas, ¿no? O sea, directísimamente unha pequena industria química derivada en fin, da industrialización da conserva e de que Galicia fora unha potencia conservera, ¿no? Antes alguén citaba o nome de Fadrique, non sei a costo de que, pois, bueno, a sociedade. Estaba nación católica. Sí, e aparte era un home que se levaba moi ben con todos cos galeguistas, sempre, no, incluso cando Moita xente traballando. sí, e cando a guerra estaba moi mal visto polo franquismo ao principio e tal, sí. Que, por certo, Fadrique empezara a traballar na refinería de Guixar, na refinería de Babé e compañía. E logo foi prosperando e tal, e foi ben. Bueno, a goma líquida e despois algo de pinturas marinas, non? Tamén precisamente porque, bueno, pues, había que pintar os barcos, pues, en Vigo aparecen un par de empresas de pinturas marinas que tamén teñen pues, alguna importancia. Despois había cousas soltas, estando Ricardo aquí, pois caleras, non se pode omitir caleras de Valdeorras, non? So pena de poder recibir aí un librazo na cabeza, que bueno, que en aquel momento era unha cosa pequena, tamén lo cobraría máis importancias, un par de fábricas de xabón, ¿no? De certa importancia tamén a Toxa, ¿no? Que xa daquela existía, e unha en Vigo, Ferreira e compañía, que era la Iberia en Guixar, que era unha fábrica tamén de relativa importancia. E a verdade é que por máis voltas que lle demos, cando chega Fernando Calvet no 29, que non hai máis, non? A cosa non dá pa máis. Nos primeiros 30, antes xa cando ele está en Santiago, ao principio dos 30, aparecen un par de cousas máis. Aparece a Cros, que se establece perto de Coruña, non? Galicia é un importante consumidor de superfosfatos, ¿no? Y entonces a empresa catalana pues, decide establecer una fábrica perto da Coruña e vaise convertir pues, na principal industria química de Galicia con moita diferencia, ¿no? Sobre as demais.
E despois hai tamén outra iniciativa que é pequena, pero ten certa importancia, que é a Sociedade Española del Yodo. A Sociedade Española del Yodo era unha empresa pequena, pero que tamén ten que ver con estas cosas das que falábamos, porque inspírase moito en artículos e en ideas de Parga Pondal, e Parga Pondal colaborará tamén con eles, a través dun personaxe que de fora, Enrique Marfani, no? Marfany, que será un pouco o impulsor desta Sociedade Española del Yodo, que empeza a funcionar nas Xubias, perto tamén de Coruña, no ano 1932, bueno, unha cosa moi simple, o que facían era apañar algas, queimaban as algas, e logo, pues, os procesos aí, deben ser procesos fáciles, non? Os sencillos. Pois nada, pois aí quitaban yodo, non? E o vendían. Tiveron bastante problema porque no 34 e 35 hai bueno, un pouco consecuencia da crise, pois anda iodo barato e entón hai moita competencia internacional, aí fan dumping e prácticamente nas vísperas da Guerra Civil está parada, inda que despois volverá a revitalizarse con outra xente, non? E, bueno, e entón aquí, en este contexto pobre, non? Xa digo, se Galicia representa a industria galega representa o 5 e pico por cen, a industria en química só é o 2,5%, é dicir, hai moi pouca cousa e sectores que son fabas contadas. Entón, en ese contexto é onde se produce esta especie de fusión entre estes farmacéuticos que xa comentastes vos, non? Bueno, este farmacéutico, Rubira de Vigo, que ten estes amigos, non? Que son o Bóveda tal, e que teñen que recurrir, porque eles tampouco son xente moi rica, entón buscan capitalista que poña o diñeiro, porque en realidad no Instituto Miguel Servet quen puso o diñeiro foi Martínez Baladrón, os outros puseron outras cousas, e que montan este Instituto Miguel Servet, que primeiro funciona como tal, aos poucos meses que funciona, logo xa ven a guerra, e entonces volve a repetirse un pouco a historia, a escisión no Miguel Servet, necesitamos novos capitalistas, e entonces a estes que son amiguetes, pois tamén veñan aquí, e eso un pouco será Celtia, non? Con Calvet como director técnico, tanto nun caso como noutro.